O programa, impulsado por Agadea en colaboración co Concello de Rianxo e CaixaBank, vai dirixido a maiores de 65 anos. Os participantes, seleccionados mediante un cribado previo, someteránse a unha avaliación non só cognitiva, senón tamén auditiva e visual para determinar o seu estado antes e despois do programa, que durará 9 meses. É un proxecto de prevención para xente totalmente sana, vale? Iso é importante. Isto levámoslo a cabo en Santiago desde hai moitos anos e moitas veces pasan anos e non se detecta nada, pero estou segura que se non houvese esa intervención é posible que houvese ocurrido. Seleccionarase un total de 20 participantes divididos en 2 grupos que tomarán parte nas actividades todos os martes de outubro a xuño. Vaise levar a cabo no Centro Social de Liceo, aquí en Rianxo. A duración deste proxecto vai a ser dende outubro ata xuño e realizarase todos os martes en horario de 10 a 11:30 o primeiro grupo e o segundo grupo de 11:30 a 1. Para anotarse, ben poden chamarme o número do centro de día, que é o 672 70 50 53, ou ben na páxina web de Agadea poden solicitar e ver toda a información. Esta iniciativa supón un paso máis na colaboración entre Agadea e o Concello de Rianxo, que está a dar os seus froitos coa posta en marcha tamén dun centro de atención a persoas con deterioro cognitivo. Fai uns días anunciábamos ou íbamos abrindo camiño a respecto da posta en funcionamento no noso Concello dun centro para levar a cabo distintas actividades que teñen como obxectivo último axudar a aquelas persoas con deterioro cognitivo, con alguna enfermedade como pode ser o Alzheimer, a mellorar a súa situación e a reducir ese deterioro.